A Cerga ten que loitar máis polos recursos do mar para que o futuro da pesca non perigue. O futuro do sector da pesca está en perigo, senón se establece un sistema de cupos para pescar o preciso, unha demanda que dende a Cerga xa manifestaron varias veces os armadores de cerco de Galicia. Neste eido, José Blanco, expresidente da Asociación e voceiro, demanda máis mobilidade para loitar polos recursos. E é onde está o problema isto, xa hai moito tempo que eu tiñenos que ter botado a man, pero o que dixen antes, para min a Cerga, que eu fui un dos fundadores da Cerga, e agora está descansando, agora meteuse no camarote e están a descansar. E como non se sala a picarlle aos políticos, hai que facer como a mosca, non che pica pero molesta, e hai que estar aí todos os días, hai que vir á prensa, hai que ir ao periódico, hai que ir aquí, hasta que non, isto é o que queremos para o mar, isto é o que hai que facer, e hai que estar todos os días ali a molestarlle, en todos os sitios, pero non vexo nada. Bueno, agora non, algo fan porque agora estáse facendo a cociña económica e algo xa se fai. Por iso, os mariñeiros piden sentarse e falar para conseguir un sistema de cupo para capturar o necesario, xa que é o mellor sistema para garantir o futuro das especies.